Moi bons días e agradecervos a vosa presenza nesta convocatoria de rolda de prensa promovida pola plataforma social Galiza pola Paz. Estamos a voceira da plataforma, Marta Romero, e máis eu, o voceiro, Rafa Vilar, e detrás nós sabedes persoas que representan os diferentes entidades, colectivos e organizacións que fan parte da plataforma social Galiza pola Paz. Unha plataforma social creada para denunciar o militarismo, creada para denunciar a guerra e, por tanto, a OTAN como máximo exponente da lógica bélica imperialista que hoxe padecemos, que hoxe padece o mundo. Esta rolda de prensa, e despois continuará a compañeira Marta, ten como obxectivo dar conta dunha manifestación que vai ter lugar nesta cidade en Vigo día 30 de maio por mor do desfile militar programado, xa vos digo. Esa información vai na dar Marta porque nos queremos antes contextualizar este desfile, contextualizar a movilización de Galiza pola Paz. Galiza pola Paz quere denunciar esa maquinaria de guerra posta en marcha polo imperialismo actuante, chámese Estados Unidos, Unión Europea, o sionismo de Israel, que está dinamitando por unha parte o dereito internacional, pero está destrozando a diferentes nacións e países do mundo. Pensemos en Palestina, pensemos no Líbano, pensemos no Yemen, pensemos en Irán, pensemos tamén en Venezuela, pensemos tamén na ameaza que se está cernendo estes días sobre Cuba e sobre o pobo cubano. Son as gadoupas do imperialismo impedindo a soberanía dos povos. Temos que denunciar, xunto con esta actuación do imperialismo, desta lógica imperial, o rearme que se está producindo en Europa, na Unión Europea. Temos que denunciar os cartos que se están destinando, fálase de máis de 800.000 millóns de euros destinados non á seguridade, non á defensa, destinados a poñer en marcha toda unha maquinaria de guerra. Ese é o contexto no que estamos movendo. O Estado español, o Goberno español e tamén o da Xunta de Galicia por inacción están sendo cómplices do rearme que se está producindo en Europa. Son moitos cartos, son moitos millóns de euros que están significando un aumento exponencial na carestía da vida, que está tendo repercusión no noso día a día, na cesta de compra, na electricidade, na luz, en encher os tanques, os depósitos de combustible. Todos eses gastos que poderían ir a gasto social, a defender un estado de benestar digno de tal nome, a defender as nosas pensións, a defender o noso ensino público, a nosa sanidade pública, a defender os gastos en dependencia, vai ser destinado, vai ser tragado por ese funil que son os gastos militares. E nós temos que denunciar iso, que se está alimentando unha maquinaria de guerra diante dos nosos ollos. E hai un risco, ademais, porque iso é real, de que, aparte dos conflictos hoxe abertos, nos encamiñemos a unha guerra global. E sabemos quen vai pagar no mundo unha situación de guerra. Serán as clases populares, serán as clases traballadoras, seremos os povos os que poñamos os nosos corpos e as nosas vidas en risco. Non van ser os que deciden desde despachos. Por iso de aí a nosa denuncia. Esa denuncia ten que ir acompañada da alerta que facemos á sociedade galega do perigo real que significa esta deriva militarista, do perigo real que estes custos, que estes recursos económicos non se destinen a gasto social e se destinen a esa maquinaria de guerra. Por tanto, entendemos que é unha necesidade perentoria a movilización social. Galiza pola Paz leva xa meses movilizándose en diferentes cidades do país, agora imos facer unha manifestación nacional en Vigo, e é importante manter esta tensión mobilizadora. É importante porque o que temos diante, o que está en xogo, é demasiado poderoso. Frente aos tambores de guerra, frente a esa exaltación militarista, nos facemos unha aposta estratégica pola paz, por unha paz xusta e duradeira, por unha paz que respete a soberanía dos povos, que respete a orde internacional, unha orde internacional xusta, baseada en normas, en regras, baseado nun dereito internacional digno de tal nome que, como digo, hoxe está sendo dinamitado polas potencias imperialistas.
e a nosa solidariedade é aquí e agora e sempre con todos eses povos agredidos polo imperialismo. Decía a poeta, a solidariedade é a tenrura dos povos, pois a tenrura tamén hoxe do povo galego contra eses povos agredidos, contra a solidariedade con Palestina, a solidariedade co Líbano, con Irán, con Afganistán, con Cuba e Venezuela. Esa é a nosa tenrura hoxe, a tenrura dos povos. E seguidamente a compañeira Marta xa vai dar conta. A Paz convoca para o próximo 30 de maio, con saída da Vía Norte ás 12 da mañán, unha manifestación para mostrar o noso repudio pola celebración deste desfile militar en Vigo, porque hai que lembrar o compromiso do noso povo, do povo galego, da sociedade viguesa, con valores como a paz e o antimilitarismo. Consideramos este acto unha exaltación obscena, un auxe da barbarie, digamos, un intento de xustificación dun gasto militar que vai sempre ir en detrimento da nosa calidade de vida. Este sería o motivo. O lema da manifestación sería paz e soberanía, nin guerra, nin OTAN, nin gastos militares, non ao desfile militar, non? Insistimos moito en ser respaldadas e respaldados, que veña a maior xente posible, porque somos conocedores de que canto maior movilización social, maior conciencia antimilitarista e maior conciencia a favor da paz teremos todas e todos. Polo miña parte, nada máis.